Ola, que ben que estés aquí de volta. Hoxe imos aprender un novo xogo de auga. Chámase Marco Polo. Imos alá entón. Hoxe toca xogar a un xogo de auga. Podes xogalo no mar, na piscina do hotel, na piscina da túa casa, sexa do tamaño que sexa. O xogo durará o tempo que ti queiras, xa que se pode repetir moitas veces. Se sodes moitos a xogar, é lóxico que sexa máis largo. Para xogar preciso estar na auga e moitas gañas de xogar e de pasalo ben. Non fai falla ningún material máis. No xogo elimínase alguén? Non, o xogo é cooperativo e todos e todas vos axudades a que o xogo saia ben. E como se xoga? Imos describir os pasos a seguir para poder xogar ao xogo de Marco Polo. Paso 1. Elixo unha parella. Cada participante elixe unha parella coa que irá a xogar. Paso 2. Elíxese quen é quen. Un membro da parella debe ser Marco e o outro Polo. Paso 3. Pechamos os ollos. Todos e todas pechamos os ollos, podemos axudarnos cun pano e despois nos movemos as cegas pola auga. Paso 4. Comeza o xogo. Cada un comeza a chamar pola súa parella en alto. Paso 5. A confusión. Nun primeiro momento hai un caos acústico, xa que todos e todas chaman ao mesmo tempo pola súa parella. Paso 6. Nos atopamos. O obxectivo do xogo é atopar neste caos a túa parella. Cando a encontramos, nos damos unha aperta, destapamos os ollos e esperamos calados a que as outras parellas se atopen. Paso 7. Rematamos. O xogo termina cando a última parella se atopa e podemos volver a xogar mudando de parellas. Listo, e agora a xogar! Máis xogos en profearacelis.com. Graciñas!